Observo a materia escura e vexo a ave da crista vermella. Semella un home sentado que ensimesmado olla o misterio asolagado nun microcosmos. Do seu del hipocentro sobrevoa o ovo da vida, guardando a explicación cuántica da dualidade dos seres, e síntome diminuta, como a muller do cadro, que de costas reflexiona, pensando baixo a natureza. Todo isto é albiscado polos ollos dun ente que fita impávido todas as formas animais, e así, entre copas de viño ingrávidas e existencialismo nas, a realidade absoluta emana dun anaco pictórico espacial, e o galo da viva plumaxe medita e dirixe o nirvana coa calma da esencia natural, respondendo tranquilo con ventilación pulmonar. Só respira, non precisa máis.